que sacalo ali e máis abaixo, porque agora prohíben de facer fogo no monte. Porque queman todo. E ao monte se pode vir a disfrutar sin tantas lumes, claro. É moi raro de que nas áreas recreativas plante fuego. Non hai nunca lume, porque están ben limpias, están cuidadas. Plantan no outro lado, pero claro, pagamos justos por pecadores. Bueno, como dicen abaixo, aí arriba hai unha pedra que se chama a Pedra da Pena, que está no mapa. Esa pedra ten unha lenda. Aí parece ser que hubo un castro, porque hai restos de tellas alrededor dela. O que pasa é que está todo emboscado, iso é mellor que estea así quieto, que o mellor despois se empeza a buscar. E aí había unha rapaza, unha doncela que estaba encantada. E salía todas as noites de San Xoán arriba da pedra. Entonces un pastor que andaba por aquí as ovellas no monte, o ver, gustoulle tanto que quedou prendada, enamorouse dela. E pediulle para casar con el. Entón ela díxolle que se casaría con el sempre que lle fixera o encanto. E o encanto era, a noite de San Juan, ás 12 da noite, el tiña que vir para arriba, polo monte arriba, e ela vendría rodando en forma de pedra de muiño polo monte abaixo. E el tiña que parala. Ao parar a pedra, desfacía o encanto da doncela, ela volvíase normal. Pero que pasa? O señor iba andando e sentiu aquel ruido polo monte para baixo e se apartou. E esa pedra veu voando e se esnaquixou contra unhas pedras que hai aí e nunca máis se supo nin da lenda, nin da doncela. O pastor foi para casa todo acojonado e co disgusto morreu. Vale? Ay, no.